O horizonte no que nos estamos traballando é en como mellorar a vida da xente aquí. E isto é fundamental porque temos un goberno do Partido Popular que está traballando en contra dos galegos e das galegas. E podemos poñer moitos exemplos. O Partido Popular traballa en contra do benestar dos galegos e das galegas cando recortan a sanidade pública. En atención primaria recortaron 2.000 millóns de euros durante estes últimos 16 anos. Por iso hoxe temos a 11.000 nenos e nenas en pediatra ou por iso hoxe temos lista de espera para ir a ver o médico ou médica de cabeceira. Temos un goberno do Partido Popular que deixa abandonadas as persoas maiores, que permite que teñamos un servizo tan importante como é o servizo de axuda ao fogar para poder atender as persoas maiores na súa casa colapsado. Fíxate, Almudena, que hoxe para que unha persoa maior entre no SAF ten que morrer outra persoa maior. Isto é unha crueldade. E o Partido Popular que di non ter máis recursos para o SAF, logo se gasta 7.000 euros diarios en propaganda e publicidade.